Imos coa información deportiva. Boiro prepárase para vivir unha xornada histórica de fútbol. Este sábado o campo de Barraña acollerá un partido moi especial. O Amigos C de Boiro enfróntase ás lendas do Real Madrid nun encontro homenaxe a Jesús Alonso, fundador de Gealsa. O Concello de Boiro xa está preparado para acoller un evento deportivo de gran calibre. O partido en homenaxe a Jesús Alonso, fundador de Gealsa, no que competirán o Amigos C de Boiro e o Real Madrid Leyendas. Grandes profesionais do fútbol pisarán o campo de Barraña nunha xornada que promete non defraudar. Un dos retos que nos habíamos marcado como membros da xunta directiva e eu como presidente, pois era facer algo importante dentro da entidade para poñer en valor, si cabe, a marca Club Deportivo Boiro e, como non, a marca Boiro para darlle visibilidade en todos os seus sentidos. A raíz de aí, pois, surxiu a idea de intentar ofrecerlle e propoñerlle á familia Alonso Escurís como vían a posibilidade de facer esta homenaxe. En todo momento nos vimos respaldados por eles e a raíz de aí naceu, digamos, toda esta idea de montar a homenaxe ao que fora fundador de Gealsa. O campo de Barraña acollerá este sábado 4 de outubro un partido histórico que reunirá grandes nomes do fútbol para render tributo a unha das figuras máis destacadas da comarca. No que respecta ao equipo madrileño, lendas como Kiko Casilla, Francisco Pavón ou Balboa son algúns dos moitos que marcarán a súa presenza no campo. Evidentemente, desde a presencia de Paco Bullo vai a vir Camacho, José Antonio Camacho como adestrador. Temos confirmada a presencia de Rafa Martín Vázquez, un dos xogadores emblemáticos da Quinta do Buitre, pois Pavón, o famoso Francisco Pavón de la época de los Pavones e Zidanes de Florentino Pérez, e, bueno, Iván Alonso, Iván Pérez, Amavisca, José Emilio Amavisca, e estamos pendientes de si hai algún nombre de última hora que poda caer. Ven tamén Kiko Casilla, porteiro do Madrid do Español, ven Amavisca, como dixe, ven xogadores, Balboa, Conga, Milla, Núñez, que foi campeón de Europa precisamente co Liverpool. Creo que por xogadores non é de nombre. En canto ao equipo que xoga en representación de Boiro, exxogadores profesionais dentro do fútbol galego serán os encargados de representar ao clube na vila. Jorge Otero, Dani Mallo ou Manu Barreiro foron algúns dos nomes que o propio presidente do club adiantou na rolda de prensa. Fixemos foi poñernos en contacto con ex-xogadores profesionales que tuveron a súa carreira e que son un emblema dentro do fútbol galego, e tuvemos moitísima colaboración e moitas pedimentos incluso de algúns xogadores para estar connosco o vindeiro sábado, e así a bote pronto pois podemos adiantar Fran, que é un veciño da comarca do Barbanza, que foi unha das pezas importantes do famoso Deportivo da Coruña, nos vai acompañar ese día. Jorge Otero, xogador de Vigo, de Nigrán, internacional, xogador do Celta, Dani Mallo, esporteiro do Deportivo da Coruña, Manu Barreiro, Juanito, que xogou no Deportivo e no Betis, e logo a ese número de xogadores van a estar acompañados, porque creíamos que tamén era necesario poñeros en valor a xogadores importantes que xogaron connosco no club. Pablo Prieto, o presidente da Real Federación Galega de Fútbol, realzou a importancia deste tipo de iniciativas nas que se pon en alza o valor deste deporte. Desde la Real Federación Gallega de Fútbol, vuelvo a repetir, nos sentimos muy orgullosos que clubes gallegos, en este caso el Club Deportivo Boiro, que de alguna forma pongan en valor esta iniciativa tan importante de la cual muchos aficionados de diferentes edades, los niños pequeños, que seguramente alguno de ellos no conoce las leyendas, pero sobre todo un abanico muy grande de personas que sí conocen a las leyendas del Real Madrid, con lo cual desde la Federación Gallega de Fútbol deseamos que sea todo un éxito. Agradecemos en este caso el compromiso del Concello de Boiro, de la empresa Gealsa, hoy aquí representada por Javier, y sobre todo también ese esfuerzo que hace en este caso nuestro embajador de Boiro, de Galicia, allá donde va siempre Galicia, es su carta de presentación de Paco Bullo. Pola súa banda, o exxogador profesional e o representante do Real Madrid Leyendas, Paco Bullo, mostrou os seus agradecementos
así como o honor de poder formar parte desta xornada deportiva. Para mí é un orgullo estar aquí en este despacho que foi do fundador, de Jesús Alonso. Creo que un home que seu traballo, súa obra, o di todo, non? Bueno, a seus fillos, ao Boiro por invitarnos. Quero tamén dar as gracias a De Balús por súa axuda, que sin eles non creo que non podía ser posible isto. Tanto David como Vanessa traballaron moi duro, e por último, para mí é un orgullo estar ao lado do presidente da Real Federación Gallega de Fútbol. Durante a presentación do evento, a directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, recordou o legado que Jesús Alonso deixou na comarca, poñendo en valor a súa dedicación e vencellamento ao deporte. Hoxe en día estamos orgullosos de que os nenos e nenas de Barbanza, de Boiro, leven o noso peixe nas súas camisetas, e é parte do legado que nos deixou o señor Alonso. Fomentar que os nenos e nenas teñan unha vida sá e sigan practicando deporte. Agradecemos tanto a Boiro como ás Lendas do Madrid este partido de homenaxe o que nos chamamos o jefe, o señor Alonso, porque creemos que a súa imaxe se verá máis reforzada e, ao fin e ao cabo, é parte da historia tamén deste pobo. Moitísimas gracias a todos. As entradas para este partido xa están esgotadas, e o evento promete ser unha auténtica festa do fútbol e da memoria, cun ambiente cheo de emoción e lembranzas.